Esta semana retomáronse en Río Torto as obras de mellora da vía provincial que une o Marco de Álvare e as Rodrigas, un treito de preto de 6 km que beneficiará a 3.000 usuarios diarios, sobre todo veciños de Río Torto, a Pontenova e Trabada. É unha vía de comunicación esencial para o noso municipio. É moi utilizado este gastar. Non sei por onde van nin por onde non van. Unha mellora moi importante, xa que esta vía é o principal acceso a Nacional 640, que é a estrada que une esta zona da Mariña ca capital luguesa. Moi necesarias. Pareceme que supoñen un beneficio, xa non se pode dicir bon, superior. A Vital comunícanos ca capital da comarca e da provincia, onde temos os servicios como hospital e outro tipo de servicios vitais. Non é unha reivindicación histórica do noso concello. Bueno, esperemos que nuns meses pois esta obra este totalmente rematada, co compromiso que ten a Diputación. Unha obra prioritaria para os veciños e tamén para o equipo de goberno provincial. O deputado de Xestión Territorial que supervisou os traballos lembra que tiveron que pararse pola quebra da anterior adxudicataria. É unha obra que heredamos do Partido Popular, onde nun plan que se chamaba de 50 millóns de euros, onde non había nin euros, nin terrenos. Tuvemos que iniciar desde o principio, facer o proxecto, expropiar os terrenos, no que gastamos 400.000 euros, e depois a continuación contratala cunha empresa que por desgracia da situación de crisis económica que tedes a maioría delas, pois deu en quiebra. Ca nova empresa os traballos estarán rematados dentro de 6 meses. Nos creemos que esta empresa é unha empresa seria responsable, que nestes momentos, pois, repito, de crisis non volva a ocurrir o que ocorriu, que foi alleo a Diputación. Vamos a gastar 1.400.000 euros nesta obra. Grazas a este investimento eliminaránse curvas e ensancharase o vial ata os 8 metros con aglomerado en quente.